Cefala Galego é unha campaña de dinamización lingüística da mocidade estudiantil, con accións directas nos barrios e na contorna do alumnado. Un proxecto que comezou no Illes Rafael Dieste da Coruña e que agora xa se espallou a máis de 170 centros educativos de Galiza, incluído o noso. Con esta campaña se pretende arrachar cos prexuízos que pretenden dar unha imaxe dunha Galiza que non fala galego. En os nosos barrios, comercios, non está presente. E para reivindicar esa falsa idea, exerceremos como técnicos e técnicas de normalización lingüística. Todo este mes de febreiro visitaremos tendas, comercios, bares, para solicitar deixar un cartel da campaña e facer logo publicidade desde a nosa web e redes sociais, deses locais, onde o galego está presente entre os seus traballadores e traballadoras e os seus clientes e clientas. Tamén se poderán facer entrevistas sobre a súa experiencia coa lingua. Témonos que facer sentir. E aquí vai o noso manifiesto. Estivemos alí desde o comezo. O glorioso pórtico da entrada da nosa literatura leva inscritas as ondas do mar de Vigo, séculos despois, foi a imprenta de Juan Compañel a que tirou do prelo desde a cidade histórica os cantares gallegos de Rosalía e na recuperación cultural dos anos 50, Galaxia e a nosa cidade foron alicerces do renacer da actividade en Galicia. As nosas rúas traman de Manuel Antonio, Cunqueiro, Celso Emilio Ferreiro, Eduardo Blanco Amor, Domingo Villar, María José Queizán, Carlos Casares, Xoana Torres, Xosé Luis Méndez Ferrín ou María do Carme Krukenberg. E das xeracións que renovan a literatura libro a libro, Ledicia Costas, María Lado, Marta da Costa, Oriana Méndez, Manuel Forcadela, Silvia Penas ou Pedro Fijo. Mais non son as letras estivemos alí. Cando houbo que demostrar que a nosa lingua prestaba para xéneros musicais modernos. Os resentidos marcaron ruidosa presenza. E, da outra banda, Carlos Núñez elevaba con virtuosismo a tradición. Hoxe, as fillas de Casandra conectan coas novas xeracións, sempre co galego por diante. Tamén desde as táboas dos escenarios, a panadería ilumina coas súas obras de teatro. Desde os nosos portos de saída, a emigración espallou o galego por todo o mundo. Hoxe recibimos a quen chega compartindo todo o que somos e crecendo xuntos, idioma incluído. Agora, en contra das ideas erradas, saímos á rúa para demostrar que aquí tamén se fala galego.